André Maneiro es programador dedicado a tiempo completo a contribuir a WordPress Core. Está patrocinado por Automático como parte del programa Five for the Future y ha sido nombrado eh, Core Committer recientemente. Ha colaborado en el desarrollo de funcionalidades del editor de bloques de WordPress, como el motor de estilos de bloques o el Theme JSON. También ha implementado mejoras de rendimiento que afectan al frontend. En esta charla, André nos viene a explicar cómo utilizar esos bloques estructurados, que son invisibles en la web, pero que si los usamos bien pueden mejorar el rendimiento de la web. Venga, André, explícanos cómo. Moitas grazas, eh, boas tardes. Eh, veño a falarvos de bloques e rendemento, vale, desde unha perspectiva eh, de, de bloques. Entón, o, o primeiro que quero decir, é eh ou recordar máis que nada son os bloques introducidos hai cinco anos na eh, WordPress 5.0, eh o que fan é darnos unha estructura a un documento HTML que non a tiña, vale? Antes traballábamos con etiquetas figura e agora traballamos con un nivel superior. trabajamos con imágenes, galerías, etcétera, que siguen estando representados por la etiqueta figura, pero no tenemos maneras de identificar esos bloques. Eso es lo que es el bloque. ¿Por qué esto es importante desde el punto de vista de rendimiento? Bueno, porque los bloques tienen recursos asociados, tienen por ejemplo estilos, ¿vale? Y a capacidad de identificar qué bloques hay en una página nos permite eh, enviar o no los estilos asociados a ese bloque, ¿vale? pensade que eh, ata a introdución dos eh, temas de bloques, os temas clásicos, tiñan unha folla de estilos enorme con todo. Vale? Entón, o que vos vou contar agora é un par de APIs eh, para poder eh, declarar os recursos que un bloque eh, necesita e usa. No block JSON, este, digamos, arquivo que define a estrutura de un bloque, eh, podedes decir os recursos que ten asociados e onde se van a usar. Por exemplo, quero que este En javascript solamente se cargue no frontend do meu sitio ou quero que este CSS se cargue únicamente eh, pois no editor vale? eso vai permitir unha maior granularidade vale? ao facer isto, por defecto nos temas de bloques o que vai ocorrer é que estes recursos do, do bloque únicamente se van a cargar se o bloque está no, no teu post se tú no teu post usas un bloque imaxe, vais a cargar os estilos de imaxe, se o teu post non o ten non se vai cargar, vale Isto ven por defecto nos temas de bloques. Nos temas clásicos podese habilitar. Outra API neste sentido é o ThemeJSON. O ThemeJSON é un arquivo no que tú podes declarar os estilos do teu sitio. Podes decir cousas como eh, configurar o acord de fondo do sitio global. Pero tamén podes decir, quero configurar a cor de texto deste bloque específico da lista. Vale. E se usas este API, o que vai pasar é o mesmo que eh, o anterior que se si o teu post ten un bloque lista, va a cargar os recursos de estilos deste bloque, se si non o ten, eh, pois non se van a cargar. Vale. Estes eran simplemente un par de exemplos en canto a eh APIs que teñen que ver con bloques e recursos. E agora quero falarvos do rendemento. O rendemento é un tema moi amplio. Eh, o que afecta ao rendemento é moi variable. Eh, afectan cousas como se si o teu o usuario que está visitando o teu sitio ten unha rede boa ou cativa se si ten un dispositivo novo ou antigo. Hai moitísimas cousas. Eh, se o teu sitio está aloxado nun eh, aloxamento web, nun servidor potente ou non. Vale? Hai cousas eh, que teñen que ver con Wordpress. Que Wordpress se chama rápido, favorece que o teu sitio se chama rápido. E o teu contido, evidentemente, tamén afecta. É dicir, se tú tens un sitio web super eh, superoptimizado e eh, un aloxamento estupendo, pero subes imaxes de eh, 100 megas, pues, pois, dos estivais lento. Vale? Son varias as partes que, que afectan o rendemento. O que eu vos quero falar hoxe aquí é o que ten que ver con bloques e especificamente o que, eh, como eh, vemos o rendemento en core, en WordPress core. Vale? E hai moitas métricas, e unha que nos estamos eh, vixiando para optimizar é o tempo de carga. Vale? O tempo de carga, neste caso, usamos unha, eh, unha métrica chamada eh, LCP, que é definida por Google, e o que fai é medir o tempo que tarda en cargar o teu contido relevante. Vale? Eh, debaixo da charla deixo vos sempre ligazóns para que podades expandir eh, pois, estes temas dos que estou a tocar. Non me vou parar o que é LCP, etc. Pero o que me importa é que sepades que en Core usamos o LCP para medir canto tarda en cargar o teu sitio. E especificamente o que facemos é mirar LCP de dúas maneiras. Eh, subdividímola entre o tempo que se tarda en procesar a petición no servidor e o tempo que se tarda en, o, o navegador en pintar toda esa información que se lle envía. Vale. Para isto non hai unha métrica, pero simplemente restamos el CP e eh, eh, TTFB, que é o time to first byte. Entón, que facemos? Bueno, pois, eh, para cada cambio de código que temos, pull request, integración en master, eh, trunk, etc., eh, comparamos dous temas un tema de bloques e un tema clásico, vale? En este caso estamos usando 2023 e eh, o 2021. Os dous teñen os mesmos contidos, temos un, eh, un conjunto de datos igual, vale? E o que os estou mostrando aquí é un dos datos que temos cando facemos uh, un cambio de código, saber como varían as cousas, vale? E aquí o que está reportando é que eh, o, o tempo del servidor, time to first byte, para o tema de bloques, o 2023, eran 64 milisegundos e para o clásico son 59, é dicir, un poquinho máis rápido. Dos datos, non quero que vos quededes cos números exactos, porque isto é unha configuración moi específica do entorno de probas. Eh, se eu fago esta mesma proba no meu computador, van ser un pouco diferentes. Que é o que importa? Que a relación eh, vai ser a mesma. Vale? Se si facedes a proba en local, eh, coa mesma configuración, ides ver que vai ser un poquinho máis lento un tema de bloques. Por que esto? Bueno, eh, un tema de bloques fai cousas que un tema de clásico eh, ao mellor non fai. Por exemplo, un tema de bloques pode ter un theme JSON e hai que mm, ler ese, esos datos eh, e procesalo. Vale? Un tema de clásico xeralmente non o ten, ainda que pode telo. Tamén é certo que os temas de bloques levan eh, dous anos eh, disponibles e entón a súa optimización eh, pode ser... Temos que traballar máis niso, non? Sin embargo, se si ahora nos vamos ás métricas de cliente, vemos que un te o tema de bloques o 2023 é moito máis rápido que, o que un clásico que estamos medindo. Casi dúas veces máis rápido. Por que iso? Bueno, pois todo ese tempo que en servidor pasamos estudando a estructura do tema, similéis son as eh, plantillas, modelos, etcétera, o que facemos é enviar, conseguir enviar únicamente os recursos que o eh, POS necesita. O CSS dos bloques que se usan, etcétera. ¿vale? Un tema clásico, en xeral, ten unha folla de estilos, que aplica a todo, ¿Vale? Y entonces simplemente ves que como reduciendo los recursos asociados a un bloque, eh, pues eh, o, digamos que vas a tener un mejor rendimiento en cliente. Sumando todo esto nos da que un tema de bloques, a pesar de que es más lento eh, en servidor, según estas estadísticas, sigue siendo más rápido en global a experiencia que tenga un usuario es mucho mayor. vale. Bien, y por qué os cuento todo esto. Bueno eh, no, no proceso de crear as métricas en core e saber que analizar, nos demos conta de, de un par de cousas moi importantes. A primeira é que servidor, é, a, experiencia no servidor a experiencia do servidor e a experiencia do, usuario non sempre están correlacionadas. Tu podes ter un servidor que tarde un pouco máis, porque faga máis cousas, e ao mesmo tempo unha mellor experiencia do usuario. Vale? Que é o que nos pasa aquí co 2023. Esta é a primeira eh, Eh, digamos conclusión a que llegamos y e la segunda es que como vos decía antes el rendimiento depende de muchísimas configuraciones entonces ahora imaginad que o vosso sitio usa un caché de página qué significa esto significa que o vosso sitio cuando alguien carga un post carga una eh, versión estática de ese post no se carga todo que FIW WordPress vale entonces en ese momento en ese caso de uso eh, as diferentes configuracións de WordPress non importan, porque o tempo é o tempo que tarde a caché en devolver o contido. Da igual, tema de bloques, temas clásicos, se si tes 50 plugins ou tes un. É o tempo que tarda a caché en devolver o contido. Entón, neste escenario, o que é super importante é que o navegador, o cliente, solamente reciba o que necesite. Vale, solamente reciba o que necesite para que eh, se xa máis rápido en pintalo. Entón, a miña única Básica y e gran recomendación es: hey, si hacéis bloques, por favor, usad las apps existentes, BlockJSON, ThemeJSON, block, todo lo que podáis, para únicamente enviar o cliente o recursos que se necesitan. ¿vale? O CSS o JavaScript que necesita, etc. Y esto es lo que os quería decir. Eh, Voy eh, a estar hoy, a hablar del día de hoy, en la conferencia. Podéis me topar por los pasillos, Estaré también en la mesa de eh, WordPress.com. Estou disponible para falar de rendemento, estilos ou calquera outra cosa que querades eh, comentarme. E nada, simplemente dar moitas grazas eh, por asistirdes.